Buenos días a todas y a todos. Iniciamos esta sesión extraordinaria do Pleno da Excelentísima Diputación Provincial do día 22 de maio de 2018, ás 13 horas, coa orde do día, punto 1 único, a petición do Partido Popular. Iniciamos o debate do Pleno. Sí, señor Moles. Non é unha sabotaxe, que quede claro. Van a ver que pasa, porque o meu funciona. Bos días, señora presidenta. Desde o Grupo Popular queremos propoñer unha cuestión de orden, se hai posibilidade, que nos gustaría propoñer dúas cousas. Unha sería a posibilidade de votar por separado os puntos. Estamos, en este caso, dispostos a que se debata todo en un conxunto, pero pedimos, se existe a posibilidade por parte dos vais grupos, a votar por separado o que son todos os puntos e, en este caso tamén, como os tres puntos se unen en un, pois o que sí nos gustaría é que os tempos, se houvese posibilidade para a súa modificación e para poder ter un pouco máis de tempo, porque vamos a debatir tres puntos nun solo punto. Logo, a nós nos gustaría que por parte, en este caso, dos demais grupos, pois reflexionaran e aceptaran esta proposta. Moitas gracias. Como o Pleno o preside a presidenta e ten a capacidade de ter en conta a proposta, eu vou aceptar que votemos os tres puntos por separado, pero imos manter os tempos de intervención que están establecidos no regulamento deste Pleno, entre outras cousas, señor Moldes, porque hai unha axenda moi apretada. Esta cuestión, con todo respeto, vostedes teñen todo o dereito do mundo a solicitar un pleno extraordinario para calquera punto, así o establecen as normas e faltaría máis que vostedes non o poderan facer, pero certamente este venres temos un pleno ordinario onde se podería ter debatido este punto sin ningún problema e, polo tanto, nos creemos que hai tempo máis que suficiente. Vostedes van a ter 10 minutos para falar deste tema, 5 para defender a súa proposta, 3 de réplica e 2 de peche, e a presidenta considera que tempo máis que é suficiente para debatir, pero sí que eu acepto que votemos os tres puntos por separado, como usted solicita, que non ten ningún problema. Así que comenzamos o debate. Ten o Grupo Popular como propoñente de esta iniciativa de pleno extraordinario a palabra. Moi ben, moitas gracias, señora presidenta, por aceptar unha das propostas. Vemos que parece que non hai moito interese en falar deste plan estrela de Diputación, porque parece que os tempos non interesan para incrementar e poder falar, explicarnos e cada un argumentar. Pero, dito isto, desde o Partido Popular, hoxe entendemos que é un pleno que perfectamente se podría haber evitado se por parte do equipo de goberno houvese unha disposición a colaborar. Porque é ben certo que nos vimos preguntando desde fai uns meses por este tema, polos datos de Sogama, tanto públicamente e demais, e parece que non hai pois unhas ganas de poder contestar e incluso de contrastar. Desde o Partido Popular, hoxe queremos que este pleno non nos veñan a explicar o que o compostase. Desde o Partido Popular, o que queremos que quede claro xa desde o primer momento é que estamos a favor do reciclase, da recollida selectiva, do compostase. Non xa sabemos os beneficios que aporta a compostase, o temos claro. Pero o que queremos falaros aquí é do Plan Revitaliza e, concretamente, dos seus malos resultados. E entendemos que as dúas cousas son compatibles.
O que non podemos facer é, por apoiar a compostaxe, é poñer unha venda nos ollos e mirar para outro lado cos malos resultados que está dando este plan. Si collemos os datos de Sogama, podemos comprobar que, mentres que na provincia de Pontevedra se reduce a poboación, vemos que os números de residuos que estamos enviando a Sogama, pois en este caso, incrementan. Logo, vostedes chegaron aquí cunha proposta que era o Plan Revitaliza que iba a facer dúas cousas. Por un lado, iba a reducir os números de residuos e, por outro lado, iba a reducir a factura que enviamos a Sogama. Si collemos os datos, vemos que se incumplen as dúas cousas. Vemos que a provincia de Pontevedra é a que máis incrementou o número de residuos que enviamos a Sogama e, por outro lado, é a provincia que máis cartos está invertindo neste plan. Logo, quere decir que non é un problema de recursos, porque somos os que máis estamos gastando, sino que é un problema de xestión. Logo, cos datos na man, datos obxectivos, non datos do Partido Popular, o que podemos ver é que este plan está sendo un fracaso, porque, mentras noutras provincias o incremento solo é do 0,1, no caso de Ourense, do 0,3 no caso da Coruña, ou do 1,6 no caso de Lugo, vemos que no caso de Pontevedra incrementamos o 2,6, co agravante de que a nosa poboación está baixando. Logo, nós, como en este caso, como grupo da oposición, grupo mayoritario nesta corporación, e coa nosa labor e obligación fiscalizadora, o que estamos vendo é que o Plan Revitaliza non cumpre os seus obxectivos. E, sobre todo, entendemos que non cumpre porque estamos gastando máis de 6 millóns nun proxecto que non cumple os obxectivos que vostedes mesmos marcaron. Reducir o que era o incremento de residuos e baixar a factura de Sogama. Vemos que é un plan estrela. Non sabemos se é un plan estrela da nova Diputación ou un plan estrelado. Primeiro, polos resultados, e segundo, porque vemos que de 61 concellos que ten a provincia, só 29 se acolleron nun primeiro momento e só 6 pasaron a esa seguinte fase que foi a última que vostedes mesmos motivaron e expuxeron para que se acolleran. Eu creo que o mellor sobran as viaxes, o mellor sobran o marketing e o mellor o que fai falla é pois estudiar xa o que se viña facendo, cales foron os feitos, cales foron os errores que se veñeron cometendo. Mire, vostedes chegaron aquí pensando, vendendo e dicindo que neste caso que eran os innovadores da compostaxe, que foron os que chegaron aquí inventando a compostaxe. No, a compostaxe se producía en varios concellos da provincia. Varios concellos que tiñan uns beneficios e tamén tiñan uns perxuicios. Vostedes ignoraron eses concellos e nos quixeron escoitar. Ao mellor, se empezaran por aí, outro galo cantaría. Logo, desde o Partido Popular, lle propoñemos tres puntos. O primeiro é a paralización do Plan Compost e Revitaliza e a modificación orzamentaria para paralizar o gasto vinculado a este plan. O segundo, a creación dunha comisión de alcaldes e alcaldesas da provincia na que se consensúe un proxecto de compostaxe provincial e se aproveite as experiencias e coñecementos doutras iniciativas de compostaxe. E a terceira, iniciar unha auditoría que avalíe os resultados do Plan Revitaliza en relación ao gasto incorrido e a evolución dos residuos xerados na provincia desde a súa posta en marcha ata a actualidade. Eu creo que son tres puntos moi concretos, son tres puntos donde demostra que o Partido Popular non está en contra da compostaxe, porque deixamos a porta aberta para que se estudie donde estamos fallando e donde podemos mellorar. Logo, nos o que lle pedimos é que, unha vez que vostedes presenten este plan estrella, que valoren o que nos lle veñimos a propoñer. Moitas gracias. Gracias, señor voceiro. Señor Jacome Enríquez, ten vostede a palabra. Grazas, presidenta. Cando nos chegou a convocatoria dun pleno extraordinario, a verdade é que quedamos bastante sorprendidas a ver a motivación do Partido Popular. Hai cousas mellorables na actuación do actual goberno da Deputación, faltaría máis, mas non entendemos a crítica ao plan de compostaxe. Nin compartimos a convocatoria, nin compartimos a xustificación por escrito, nin compartimos a intervención que acaba de facer o Partido Popular. Estamos aquí porque queren paralizar un plan que está dando resultados. Hai instalacións de compostaxe máis da mitade dos concellos da provincia, de momento, concellos gobernados por diferentes cores políticos, incluídos do Partido Popular. Un plan que foi escollido como a experiencia medioambiental máis destacable do Estado español pola Axencia Residuos Cero Europa. Só ese reconhecemento xa nos debería dicir algo, a única de todo o Estado.
e que lembremos iniciouse no 2015. Cambiar hábitos, dinámicas e costumes non se fai dun día para outro. A xestión do lixo é un asunto que hai que afrontar xa, e somos conscientes, como do actual, na máis grande parte do noso país, é unha catástrofe para o medio ambiente. O plan Revitaliza teria que ser un modelo a fomentar en conxunto coa xestión de lixo dos concellos, mas é algo complicado de facer, mentras a máis grande parte dos modelos son empresas privadas que xestionan os residuos de maneira irresponsable coa fin de enriquecerse. Por iso non entendemos e non compartimos que o PP queira paralizar este plan. A compostaxe por agora está sendo un complemento que ten que medrar de maneira progresiva. Tengo seu aquel que o Partido Popular meta na xustificación por escrito deste pleno que os residuos sólidos urbanos da provincia aumentaron un 3%. A ver se foron a aumentar polo plan de compostaxe. Isto ten un nome, falacia. Unha falacia argumental que consiste na idea de que dous eventos que ocorran en secuencia cronolóxica están necesariamente interrelacionados a través dunha relación causa-efecto. A súa forma básica sería, iniciou o seu plan de compostaxe, aumentaron os residuos sólidos urbanos un 3%, logo o plan de compostaxe é responsable, cousa que non se sustén. Dende a coalición son, pensamos que este pleno non ten sentido ningún. Os concellos están contentos con dito plan, a veciñanza tamén. Cambiar un modelo que funciona e ten futuro non ten sentido, mudemos e critiquemos o que non funciona. Para darlle sentido a nosa presencia neste pleno, a totalidade de indemnización por asistencia da coalición son será cedida á Asociación Amigos da Terra. E así, polo menos, este pleno terá utilidade e, cando saia por esa porta, non terei a sensación de ter feito o ridículo. Moitas gracias. Gracias, señor Jácome. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Ben, eu... Non sei se agradecer, pasmarme ou que facer con esta postura ou co que acabamos de escoitar, antes ler e agora escoitar do Partido Popular. Nos deleita dicindo que está a favor da compostaxe. Home, non sería cando se dixo o seu amigo, mellor non o cito, que volver a compostaxe individual era como volver a poñer un porquiño. Están nas hemerotecas. Ou cando despois dixo que estaban a favor da compostaxe individual, pero non a comunitaria. Hasta que alguén lle dixo que iso non era así. Entón, e mesmo Cerdedo Cotobade, por exemplo, puxo comunitario. Ora, nos deleitan que están en contra de todo, dicindo que están a favor. Truco sumamente bello e facendo as contas do gran capitán que non resisten ninguna análise medianamente seria. Non sei se na provincia de Pontevedra aumentaron os residuos, e cadra foi porque ese escocello, o Sogama, cos que reparte individuais, pois fai que aumenten. Non sei porque o Revitaliza. Están máis axentes actuando na provincia de Pontevedra. Non é só o plan Revitaliza. É que son moitos cartos. Mire, sabe que no 2015, para o plan anterior do señor Louzán, estaban orzamentados 4,5 millóns só para un ano. Só para un ano. Entón, estamos no asunto de sempre, non hai peor ignorante que o que non quere saber, que me parece que é o seu caso. E din que non lle damos información, falta a primeira vez que ustedes pidan nunha comisión que se lle informe ou piden aos técnicos Revitaliza que lle expliquen o que están facendo, o que estamos facendo. Falta a primeira vez. Evidentemente, se non se queren informar, a ignorancia é imposible superar. E fan unha actuación no que meten en líos e que absolutamente a todo mundo, a todo mundo, desde compañeros seus que están nesas bancadas actualmente, cando se fixa a Constitución e quedamos de acordo en que se metía un asesor de residuos para montar andar o proxecto, como pedir unha auditoría económica. Que están dicindo? Que a intervención daqui non é capacitada ou non fai a fiscalización do gasto? Pero... De verdad, eso que alguén que non ten ninguna experiencia, esa era a teoría famosa, non? De grupos que entraron novos, vamos a facer unha auditoría. Que auditoría? O sea, que auditoría? Xa están auditados todos os días. O sea, está faltando a intervención desta casa. Así, alegremente, porque levanse con todo. Ou está faltando a Diputación de Ourense, que ven aquí, que quere replicar o Revitaliza ali, que son do PP, ou de Cuenca, que estuvo aquí, precisamente para replicarlo ali, ou estánlle a Xunta di expresamente que se potencie e que hai que subvencionalo. Plan de xestión de residuos urbanos de Galicia, línea estratégica 2, prevención, apartado 2.6.
leo se quere, é que hai que subvencionalo, que é o que estamos facendo. Vale. Ou a última lei, borrador de lei, día 18 de maio, que eu acabo de explicar aquí, non, que impón que para o ano 2020 todos desaparece o contedor verde e hai que pasar toda a compostaxe ou a recollida selectiva. E ustedes que paralicemos isto. Por non falar dos chavales, os 70 personas que están traballando formadas, do mellor formado do mundo, que agora que di todos á rúa. Están propoñendo todos á rúa. Ou o CEID, o traballo que está facendo nos colexios, ou a universidade de investigación que está feita. Isto é o que veñen a propoñer aquí. Ni máis ni menos. Ou que desautorizar a xencia, non, a Xiroways, a Residuo Cero, que reconoce como a experiencia relevante do Estado español máis importante do ano. Pero, de verdade, son uns auténticos temerarios. Son uns auténticos temerarios. O sea, un plan que está sendo referente, porque a legislación vai por aí, a legislación, non que digamos nós, vai por aí, que vai haber que compostar, ou que, cando non se poida, recoller e tratar en planta todos os 100% dos bioresíduos, de maneira inminente, no 2020, 21 ou 22, pero de maneira inminente, veñen ustedes a que se aparece un plan que está sendo un referente, non xa no Estado español, senón en toda Europa. De verdade, son uns auténticos temerarios. A mí o único que me recorda é aquelo, non, de que o anuncio aquel que se di, mire, é que hai un conductor que vai en sentido contrario, e di o propio conductor que va, están enganados, van todos en sentido contrario. Ustedes parecen ese conductor que vai, que sempre ten razón e vai un sentido contrario absolutamente a todo. Moitas gracias. Señor Fon, ten vostede a palabra. Gracias, presidenta. Buenos días a todas e a todos. El señor Moldes suele tener unos juicios de valor siempre negativos. Habla del interés por debatir este tema y no hay ningún problema en debatir este tema como en el resto, pero usted siempre hablando en sentido negativo. Y encima dice que se podía haber evitado este pleno. ¿Quiénes los tendrían que haber evitado? Este pleno son ustedes. Este pleno era innecesario. Hoy es martes y el viernes tenemos un pleno ordinario. Y luego, cuando quiere hacer la broma de las estrellas y de los estrellados, mire, los únicos que están estrellados son ustedes. Son los únicos que están estrellados. Pero yendo al tema concreto, el presidente de Greenpeace hace unos días decía literalmente: como los plásticos que flotan en los mares a la deriva, así está a día de hoy la política de residuos en España. O mejor dicho, la falta de políticas. Hablaba usted de que había que explicar. Son ustedes los que tendrían que explicar cuál es la política desde el Gobierno central y desde el Gobierno de Galicia de políticas medioambientales. Porque no hay políticas. Y eso es lo peor que puede ocurrir desde esos dos gobiernos. Para el Partido Popular, las políticas medioambientales hace ya años que han desaparecido. Hace años que no existen. Eso sí, después de los ya lejanos años 90 en los que se dedicaron a promover incineradoras a troche y moche. Pero la realidad es una, señor Moldes. Debemos de cumplir la Estrategia Europea de Residuos. Y ahí es donde no están haciendo absolutamente nada ninguno de sus dos gobiernos. Y se debe de implementar un modelo, y eso es lo que se está haciendo desde el Gobierno de esta Diputación. Y parece que a ustedes esto no les interesa. Las políticas medioambientales, en el peso del Ministerio de Medio Ambiente, han caído en picado. La política de residuos está totalmente desaparecida e inexistente y debería de ser una prioridad a día de hoy. ¿Cuál es la grave realidad que nos tendría que explicar usted como miembro del Partido Popular? Los residuos acumulando, sin políticas de prevención ni reutilización y el reciclaje estancado. Pero esto a nivel de Gobierno central y a nivel de Gobierno autonómico. No lo dice el Gobierno de esta Diputación, lo dice Eurostat. España está muy por debajo de la media en reciclaje y en compostaje, respectivamente en el 20 y en el 10%. Estamos muy alejados de lo que son objetivos europeos que debemos de cumplir para el 2020. Y ustedes sin preocuparse. Así que desde el Gobierno de España y desde el Gobierno de Galicia no hay políticas para solucionar este objetivo que debe de ser llegar al 2020. Eso sí,
las administraciones, que precisamente tenemos modelos, son a las que ustedes quieren castigar, a las que ustedes quieren traer aquí debates absolutamente artificiales que deberían de ser otros muy diferentes. Pues nosotros estamos, señor Moldes, en lo contrario a lo que hacen ustedes. Nosotros estamos preocupados por lo que realmente debemos de hacer como gobierno y, por lo tanto, tenemos un modelo en materia de política medioambiental. Al Partido Popular, a nivel estatal, esto no le preocupa. Al Partido Provincial, al PP Provincial, ya ni les cuento, porque la mejor prueba de lo poco que les interesa precisamente es la convocatoria de este innecesario pleno. Esta Diputación, diputados del Partido Popular, tiene modelo y el modelo trata de enmendar las ausencias y la falta de acción política del Estado y de Galicia. Pero ustedes, como siempre, porque yo les oigo y estamos en lo mismo de siempre, discurso destructivo, ruido y la negación, paralización, es lo que proponen ustedes de un plan que, como acaba de explicar el vicepresidente, va, desde luego, muy bien. Mire, señor Moldes, llevamos 3 años con un único argumento por parte de ustedes: generar ruido político, ruido, algarabía. Esto es lo que llevan intentando desde el primer día. Y sabe lo peor, que ese ruido que quisieron hacer para los ciudadanos de Pontevedra, en lo único que ha quedado es en un pequeño zumbido que ya no oye absolutamente nadie y que, por mucho que lo intenten en este pleno, están totalmente alejados de la realidad y de lo que quieren los ayuntamientos. Gracias. Gracias, señor Font. Señor Moldes, tenga palabra. Gracias, señora presidenta. Señor Font, en primer lugar, o Pleno no convocou o Partido Popular, sino que o convocaron vostedes no límite da fecha que tiñan posibilidade. E se o traen hoxe é porque a lei é o último día que legalmente lle permite convocar este Pleno, non por outra cousa. Despois, a ver se lle sonan estas palabras. Seguir na senda actual do proxecto Estrela do BNG acabará convertíndose nun pesadelo. Isto non di o Partido Popular, o di o portavoz do Partido Socialista en Pontevedra, que parece que tampouco está moi de acordo co plan de compostaxe que siguen vostedes. Logo, cando fala que ten un modelo, decirlle que o seu modelo non funciona, porque o di o portavoz do Partido Socialista. Mire, o señor Mosquera, que nos falou hoxe de todo, menos do plan Revitaliza, parece que non lle interesa, porque ainda non nos dixo por que os datos tan mal do plan Revitaliza. Toda esa filosofía, señor Mosquera, nos encanta, a compartimos. Pero mire, hoxe vimos aquí e convocamos este pleno para que nos veña a dar explicacións do seu proxecto Estrela, que é un fracaso. E é un fracaso non porque o diga o Partido Popular, porque o din os datos. Vostede dixo que os composteiros permitirían reducir en 1.200 toneladas a emisión anual de CO2. Resulta que despois de 3 anos incrementamos. Mire, levamos 3 anos desde o Partido Popular sin decir nada. No Partido Popular lle demos un tempo prudencial. Levamos 3 anos vendo como vostedes están metendo cartos para todo tipo de cousas, para formar maestros composteiros, para comprar composteiros que despois teñen almacenados, por exemplo, no Concello de Pontevedra, nun almacén, para despois alquilar espacios. Fixeron o que lle deu a gana. Nos levamos 3 anos sin decir nada. Pero ahora que temos datos objetivos que nos din que a provincia de Pontevedra é a peor de Galicia, algo temos que decir. Mire, nos non estamos criticando, e cando pedimos unha auditoría, non estamos criticando a intervención ni tesourería desta casa, non. Se vostede leo o punto, que eu creo que non leeron, porque dá igual o que lle dixéramos que iban a decir o mismo, di claramente que queremos iniciar unha auditoría que avalíe os resultados do plan en relación ao gasto e o incremento de residuos. Nos confiamos nos traballadores desta casa. Non temos que traer asesores nin facer órganos directivos para que controlen o seu traballo. Estamos de acordo co que facían e co que fan. Mire, que este plan fracasa non di o Partido Popular, o din os resultados que xogama. Este plan é
unha inversión de máis de 6 anos en 3 anos e resulta que é un fracaso. E o que lle pediría tanto a vostede como o portavoz do Grupo SON e o Grupo Socialista é que nos expliquen por que incrementamos os residuos se vostedes o están facendo tan mal. Non nos fale de 50.000 cousas, non nos intenten despistar e díganos cal é o motivo de que a provincia de Pontevedra, gastando máis que nadie, sexa a que teña os peores resultados en residuos de toda Galicia, cun incremento. E que non se cumpliu nada dos seus objetivos que vostedes anunciaron. Gracias, señor Moldes. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Sí, eu lamento que teñamos tan pouco tempo porque... é que é unha pena que non podas ir falando, cada palabra que di méteme esa pata, é unha pena, por eso, exactamente por eso. Ben, entonces, francamente... Un segundo, señor Mosquera, que llevo a poñer de novo 3 minutos, porque como... eu lles pido que respeten o uso da palabra igual que se respete o seu. E dan ganas de non respetalo, eh? No, é a risa floxa, non ten maior trascendencia, cada un ten os límites que ten de contención. Solamente llevo a dar un par de datos, que, por certo, eu os digo antes, en este momento estamos a un ritmo de 2.400 toneladas sana de tratamento dos composteiros. Eu creo que o que vai a xogama aumenta porque se encargan ustedes de traer camións do outro lado, porque, desde logo, por compostar non vai aumentar. Está clarísimo, digo eu, non sei. Pero, bueno, a final de ano vamos a andar nas 11.000 toneladas. Pero, mire, eu quero facer unha referencia, unha petición. Mire, pídolle os alcaldes, alcaldesa do Partido Popular que están adheridos ao Revitaliza e que están metendo nun lío, que non lle tomen a mal. E que non saben o que están facendo, polo tanto, non lle tomen a mal. Non. E pídolle aos traballadores do Revitaliza, non, distintas formas de bolseiros, aspirantes a bolseiros ou os interinos, que non lle tomen a mal. Francamente, que a ignorancia é voluntaria, pero a ignorancia é moi osada, e que non lle tomen a mal, e pídolle a xente da universidade, ou do CEIDA, ou as asociacións ecologistas que están traballando con nós, que non lle tomen a mal, realmente non lle tomen, e que a ignorancia é sumamente osada, xa digo, voluntaria. Eu disparen contra min, que pois estamos, non teño maior problema, se algo vai a quedar do paso da responsabilidade política por esta deputación, é precisamente este plan, que creo que, tendo todos os concellos que no 2020 ou 23 pasarse a isto, como non sea con este plan, a ver con que se vai a pasar. Contra min disparen, que non hai ningún problema, xa están disculpados de antemán, pero a xente que se pode ver afectada, sexan os concellos, sexan o personal, pídolle sinceramente que os disculpen. Este é un problema estritamente pontevedrés que eu definiría da seguinte maneira. Está provocado por ruedines. Ruedines son os favoritos da rueda, cargo público do PP de pouca consistencia e escaso criterio, aficionado a polemizar con argumentos contraditorios ou banales. É todo o que hai, non hai nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Mosquera. Señor Fon. Señor Moldes, si yo le contara a usted lo que dicen en su partido cargos importantes de lo que hacen ustedes aquí y de lo que dicen ustedes, se sorprendería. Pero la diferencia es que yo suelo ser más moderado en ese tipo de apreciaciones. Pero se sorprendería de lo que dicen de ustedes. Mire, ha caído en unas contradicciones impresionantes. El tema de la convocatoria se ha convocado cuando procede. Y el pleno ha sido convocado a instancias de ustedes. No sé si es que por la contestación que me dio se arrepiente de haberlo convocado. Ustedes lo podrían haber evitado. Y luego también he comprobado que al principio de su intervención dice «No hemos venido aquí a que nos expliquen nada».
No hemos venido aquí a que nos cuenten nada sobre el compostaje y a continuación empieza a pedir explicaciones absolutamente de todo. Creo que entre la primera intervención y la segunda intervención ha quedado algo como muy deslavazado, señor Molde, si no tenían ustedes muy preparado esto. Pero me preocupa que no me haya contestado a cuáles son las políticas del Ministerio y de la Xunta de Galicia. Me preocupa que saque mucha infografía y mucho dato y que no se preocupe de a quién le corresponde la dirección de las políticas medioambientales, tanto a nivel de Estado, porque tenemos que cumplir con las políticas europeas, como a nivel de Galicia. Me sorprende muchísimo el que usted todo lo centre en unas cifras aquí. Por lo tanto, creo que ha caído ciertamente en contradicciones en ese sentido. Mire, se lo reitero, aquí estamos de forma innecesaria. Esto se podría haber debatido perfectamente el viernes. No sé lo que pretendían, me imagino que era montar otro numerito de los que nos tienen ustedes acostumbrados. Y un pleno extraordinario, señor Moldes, y es una pena que se lo tenga que recordar yo, es algo muy serio. Es para tratar un tema absolutamente excepcional y en unas condiciones excepcionales. Y también porque comporta un coste económico el convocar esto. Espero que por la innecesariedad ustedes renuncien a lo que significa estar hoy aquí. Me remito a lo que les dije al principio. Nosotros estamos con un modelo de política medioambiental para suplir lo que no hacen Estado y comunidades autónomas. Es un modelo al que ustedes quieren castigar y como hacen siempre, aquí y en todos los sitios, como cortina de humo para tapar sus propias debilidades de lo que no hacen. Me hubiera gustado que me contestase a lo que le pregunté, a lo que le dije, a las explicaciones que le pedí y me encantaría que utilizase los dos minutos que le queda en decir lo que el Partido Popular, lo que el señor Rajoy y el señor Núñez Feijóo hacen por las políticas medioambientales. Gracias. Gracias, señor Fon. Tenga palabra, señor Moldes. Non, eu creo que se equivoca. Mire, vostedes son equipo de goberno e non somos oposición. A non ser os que nos toca fiscalizar e preguntar. Vostede quere ser a oposición da oposición. Mire, non sei o que lle dirán os nosos compañeiros. Supoño que será o mesmo cando nos falaron daquel grupo de WhatsApp onde os alcaldes socialistas lle preguntaban aos alcaldes do PP. Segura a mesma credibilidade. Respecto ao económico, seguro que o pleno sale moito máis barato que todo o evento que tuveron que facer vostedes hoxe para ter o salón de plenos cheo nestes momentos. Mire, dito isto, vostedes, desde que empezou isto, se negan a falar do Plan Revitaliza. Hoxe aquí falaron de todo, menos do Plan Revitaliza. Vostedes escapan do Plan Revitaliza. O propio inconsciente do señor Mosquera, non inconsciente na súa figura, sino a súa inconsciente, nos chegou a decir aquí que lle facía falta máis tempo. Nos o sabíamos, xa sabíamos que facía falta máis tempo. E o resumen de todo isto son dúas cousas, que vostedes non queren falar, e que vostedes, en este caso, se negan a decir cales son o fracaso do Plan Revitalice. Mire, nos o que vemos é que vostedes quixeron meter a calzador o compostaxe na provincia. Vemos que vostedes quixeron tratar igual un concello do rural cun concello urbano cunha cidade, e iso non pode ser. Vostedes podrían facer un plan local de xestión de residuos, e donde mirar como actuar en cada un dos concellos porque cada un ten unha realidade distinta. E agora que temos aquí varios alcaldes na corporación, me gustaría saber a ver cal vai ser o alcalde, o primeiro alcalde, en quitar eses contedores verdes dos concellos. A ver cal vai ser. A ver cal voluntariamente vai dicir aos seus veciños que lle vai a quitar o contedor verde. Mire, o que é certo, e despois deste pleno queda máis de demostrado, é que vostedes non queren falar do Plan Revitaliza sendo o seu plan estrela. E o que tamén é certo é que, vendo os datos obxectivos, vendo que a provincia de Pontevedra é a peor de toda Galicia, vemos que o seu plan estrela se convirte en estrelado. O seu plan está sendo un fracaso e non o di o Partido Popular. Oxalá que solo fora unha opinión do Partido Popular. O din os resultados de Sogama, que incrementamos os residuos e incrementamos as facturas que pagan os concellos. Moitas gracias. Gracias, señor Moldes. Antes de someter a votación este tema, como presidenta da Deputación, certamente este é un plan estrela da Deputación de Pontevedra. Creemos firmemente que no século XXI non se pode seguir a xestionar os recursos como os temos xestionados ata o de agora. Somos pioneiros, unha referencia,
estamos orgullosísimos e orgullosísimas de ser pioneiros en moitas cuestións, dende logo en todo o que ten que ver co tratamento dos residuos, absolutamente orgullosas e orgullosos, para que quede moi claro. Eu lle quero pedir desculpas á cidadanía, porque certamente este pleno non ten ningún sentido. Aquí non se viu aportar absolutamente nada. Este goberno fala un día así e outro tamén 365 días de máis de 2 anos e medio do plan Revitaliza, continuamente dando información e máis, non paramos de falar do plan Revitaliza, non paramos de falar deste plan, non só aquí, sino no conxunto de Galicia, de España e de Europa, porque estamos moi orgullosos deste proxecto. Eu quero decir claro, me preocupa moitísimo que un responsable político que goberna no Estado español o seu partido en a Xunta de Galicia diga que a ver cal vai a ser o primeiro alcalde que quite o contedor verde. Pois vai a ter que quitar todos porque vai a ser obrigatorio según a Unión Europea. Ou está a decir o señor Moldes que van a pedirlle a cidadanía que incumpla as normas que aproban as administracións e son obrigado cumplimento. Eu estou asombrada das cousas que temos que escoitar neste pleno da Deputación de Pontevedra. E remato dicindo unha cousa. Decía o vicepresidente da Deputación de Pontevedra que leva a cabo este proxecto, o que eu sempre lle fago recoñecementos públicos pola súa valentía de querer cambiar hábitos, que é costoso, hai que ser valiente para cambiar o que está establecido. E, polo tanto, sempre lle fago recoñecemento. E decía que disparan contra él. Eu lle digo aquelo daquel poema que decía os mortos que vos matades gozan de boa saúde. Así que agora imos a someter a votación os 3 puntos de forma individual, tal como solicitaba o Partido Popular. Primeira votación. Paralización do Plan Compor Revitaliza e modificación orzamentaria para paralizar o gasto vinculado a este. Votos a favor. Votos en contra. Queda rexeitado por 15 votos en contra e 12 a favor. Segunda votación. Creación dunha comisión de alcaldesas e alcaldes da provincia na que se consensúe un proxecto de compostaxe provincial. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitado por 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Terceira e última votación. Iniciar unha auditoría que avalíe os resultados do Plan Compor Revitaliza en relación ao gasto incorrido e a evolución dos RSU xerados na provincia desde a súa posta en marcha ata a actualidade. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitado por 15 votos en contra e 12 a favor. Rematado o pleno, levántase a sesión.